Foi un Erasmus Express, pero verdadeiramente produtivo, o que veñen de vivir dous alumnos de FP básica do IES Valdoasma en Loures, moi preto de Lisboa, prácticamente recén chegados a Chantada. Hoxe arranxaban papéis no centro e contáronos algo da súa experiencia. Martín e Pablo foron os aplicados e afortunados alumnos. Moi contento, xente moi boa. Chegamos, non tiñamos donde dormir, acolleronos perfectamente, levaronos ao traballo, á casa, sin problema ningún. Realizaron prácticas laborais do ciclo de electromecánica de vehículos nun centro da firma de vehículos Ford, onde aprenderon moito no aspecto laboral, pero sobre todo ao integrarse na sociedade do país veciño. Foi moi pouco tempo, pero xa aprendemos un modo de traballo que non é o mesmo que o daqui. Xa é un traballo de máis tipo en cadena, non un solo fai isto, fai máis cadena. É un pouco máis dinámico o traballo. Un fai isto, outro fai isto, depois xuntan, é todo así moi ben. Isto é o final do vosso ciclo formativo, non? Eso sí, é o final. Esperemos que tamén esta experiencia sea o principio do siguiente. Claro que sí. E que expectativas tedes laborais agora? Home, expectativas agora de momento non temos ninguna, pero agora empezaremos a estudiar aquí e pedimos a ver se podíamos volver para lá, que é que nos gustou-nos. Pero agora tens que seguir estudiando aquí. Sí, eu quero, va. Bueno, os dous queremos, o outro anda por aí perdido. Pero así, completar os estudios do mesmo, ou porque vos fixerades a FP básica, non? Sí, agora queremos facer o medio. A ver, sí, nos dan oportunidade para lá. Así que vos gustaría volver a Portugal. Sí, sí, gustaría. Nos ofreceronos tanto a min e a él de quedar, pero, bueno, hai algo que nos queda aquí, entón non podíamos quedar. Despois, no nivel social, digo, a mellor experiencia que tuve, nin os galegos, nin españoles son tan acolledores como eles. Fomos a comer á casa de algún, fomos a axudarlle a mover ali unhas cousas. Ofrecíanche de todo, estaban diario preguntándote se estabas ben, se necesitabas algo, se querías algo. Moi ben, moi ben, moi ben, moi recomendable, entonces, para os estudantes, sí, que aproveiten, sí, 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 que o Erasmus é algo inolvidable, inda que este foi express. Si teñen a oportunidade de marchar a fora, que aproveiten. Foi unha experiencia moi boa, eu gostaríame repetir, quero repetir, espero repetir. E, bueno, pois, eu animo a todos. Todos que queiran estudiar fora, ou ir un pouco de prácticas ou así, que vayan. Agora tocalles gozar das vacacións, pero con novos retos que lles marcou esta pequena experiencia. Estudar ou facer prácticas no estranxeiro dende a educación de FP en o que agora é o programa Erasmus Plus que coordina Álvaro Doural. Unha gran satisfacción porque despois de todo o traballo, pois, moitas veces sempre pode ocurrir alguna cousa, non? Pero neste caso, pois, moi ben. Lembranos un pouquiño, pois, se ano que ven se vayan a volver a poñer en marcha este programa e a quen pode aproveitarse del neste centro que ten implantada a FP. Bueno, este programa é un proxecto a dous anos, é dicir, que vai a continuar no 2018, e que, bueno, nos sabe o director, os profesores, pois o Valdoasma vai ter a posibilidade de utilizar máis becas, non? Non tan só en Portugal, sino en Italia, en Francia, en Alemania tamén, en Croacia. E dicir que, bueno, hai unha posibilidade aberta para os alumnos que queiran ir, non? En ese momento, pois, agora precisamente estamos preparando tamén outra salida formativa para Portugal, dun alumno daqui do centro que vai a ir agora no mes de setembro. E, bueno, están abertas as portas todas. Unha experiencia formativa que sempre identificamos como un do universitario, pero que tamén é posible dende o instituto, en este caso, a través da formación profesional. É fundamental, non? O feito de unha estadía formativa dun mes, dous meses, tanto para alumnos como para profesores, non? E no caso destes alumnos de básica, que verdadeiramente moitas veces non son tratados como habría que tratálos, porque, bueno, o sistema, digamos, os apartou de veñen de moitos deles dun fracaso na secundaria, e isto, pois, é un valor añadido importante para eles, non? É un, digamos, que é un respaldo a que eles se den cuenta de que realmente eles tamén poden conseguir moitas cousas, non? Non é tan solo dicir, bueno, portas un fracaso escolar e aí te quedas apartado,
Bueno, a Unión Europea nese aspecto, a través do proxecto Erasmus Plus, está volcándose moito en todo este tipo de xente, de alumnos, non? Porque hai unha gran preocupación en Europa en este momento de toda esta xente que realmente non ten ninguna cualificación, é dicir, que non sabe facer nada, como se dice, non? Neste caso, bueno, sirve de exemplo porque tiveron unha oportunidade laboral e ademais queren seguir estudiando. Quizá moitas veces na sociedade, no entorno dos centros, non se valora suficientemente todo este tipo de actuacións que están facendo. Quizá as familias sí se dan cuenta, porque normalmente cando na casa dun, pois tes alguén que non vai ben, que non ten, que non lle costa os estudios, se ve que a través dunha cousa ou outra, pois se vai el potenciando as súas actitudes, os seus valores, non?